Hoxe estamos ao lado do Colexio Castelao. Esta é a Rúa Pascual Veiga. Aí está o segundo pabillón, Rúa de Frades. E aquí a Rúa Murguía. E alá aqueles eucaliptos do fondo, ali está o Castro Ceidón. Chegamos ao final da rúa, no cruce coa Rúa García Gerpe, que é a que nos leva cara a Espenica. Esta é a estrada que vai cara a Espenica, pero nós colleremos por ese camiño que hai aí cara á esquerda. Imos seguir por este camiño ali ata aquelas árbores dali do fondo. E xa estamos. Este é o parapeto oeste do Castro Ceidón. E aquí abaixo pasa un camiño que supoño que sería o foso que rodea o parapeto. E pouco se pode ver porque isto está cheo de vexetación, pero isto debe ter entre 6 e 10 metros de altura. E agora vou a intentar baixar ata aquí, ata o camiño. Xa estou no camiño. Cara ao sur é impracticable. Aquí parece que se ve un pouco mellor. Agora collo por este camiño cara á esquerda, que non é fácil, fixádevos, hai que mirar onde pisamos, porque alá ao fondo creo que se pode entrar no castro. Vale, cheguei ata un camiño, isto debe estar máis ou menos na zona norte, e parece que hai unha entrada ali ao final para o castro, e imos ver se pode entrar. Si, aí abaixo hai unha depresión, pero aquí parece que este camiño si leva ao interior do castro. E como era de esperar, aquí non se ve prácticamente nada. Está inzado de arboredo, incluído moitos fieitos. Pero bueno, supostamente isto é un interior do Castro Ceidón. Ben, agora estou na zona nordés do castro, por fora. Estamos vendo o parapeto, que é menos alto que polo oeste. Isto xa sería polo leste. Hai aí unha zona onde o parapeto está completamente estragado. Desde aquí, a carón do castro, podemos ver unha non demasiado espectacular vista de Ordes. Se vos fixades, alá se ve o edificio de 10 pisos. Ben, isto foi todo por hoxe.